A piques de que se cumpra un mes da aprobación inicial do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal de Vigo que tivo lugar no pleno extraordinario do pasado 26 de agosto, a día de hoxe non sabemos nada de como e nin, sobre todo, cando se vai iniciar o proceso de exposición e de información pública, é dicir, cando se vai iniciar o período de 3 meses no que as viguesas e os vigueses o conxunto da veciñanza van ter a oportunidade de formular alegacións para propoñer modificacións, adecuacións da proposta de planeamento urbanístico. A este respecto, o BNG interpelamos na última xerencia de urbanismo a concelleira María Xosé Caride sin que nos pudera ofrecer unha resposta concreta. Nada se sabe. Non hai unha data a día de hoxe, un mes despois da aprobación inicial, de cando se vai iniciar ese proceso imprescindível de exposición e de información pública que dende o BNG levamos moito tempo reclamando, ten que servir como un espazo real e efectivo de participación, de diálogo, que permita que efectivamente un plan xeral que ten sido elaborado até o momento na escuridade dos despachos, na opacidade, poida recoller a opinión, o sentir real do conxunto da cidade. Tampouco hai certeza nin claridade en relación a de que maneira e en que momento se van despregar os reforzos, as medidas adicionais anunciadas e prometidas polo Goberno Municipal de Abel Caballero para abordar unha cuestión tan complexa como é o proceso, toda a cuestión derivada do proceso de exposición pública do novo Plan Xeral. Non sabemos nada de cando se van materializar as contratacións, as necesarias contratacións de persoal para reforzar con máis medios a xerencia municipal de urbanismo. Non sabemos cando se vai abrir para ao público e para funcionar esa oficina, digamos, descentralizada no Auditorio Mar de Vigo, anunciada hai apenas uns días, donde se vai expoñer o planeamento, donde se promete que vai haber persoal técnico para atender dúbidas e donde tamén se anunciou que se van poder registrar tamén alegacións. Non nada sabemos a respecto do prometido visor, a aplicación informática que permita un acceso fácil, un acceso doado da conxunto da veciñanza para identificar a situación das parcelas dentro do novo planeamento. En síntese, nada sabemos a respecto de como vai continuar a tramitación do novo Plan Xeral dende o pasado 26 de agosto, que é unha mostra, en opinión do BNG, da falta de rigor, da falta de responsabilidade e, dende logo, da incapacidade na xestión coa que está a abordar, a xestionar un asunto tan importante como o novo Plan Xeral o goberno de Abel Caballero. Yeah.